Este próximo domingo, coa disputa do Trail da cidade en Ribeira, arrancará unha nova edición do Arousa Revolution Trail Series. A cita, organizada pola Asociación Arousa Natureza e Ocio e a Mancomunidade de Municipios Arousa Norte, forma parte da liña estratégica da entidade supramunicipal, de cara a conseguir atraer a máis turistas á comarca, fundamentalmente en tempada baixa. Se marca dentro de a liña estratégica que ten a Mancomunidade de promoción do deporte, do deporte de natureza, onde disfrutamos desa práctica e da paisaxe da nosa comarca, non? É algo que marcamos desde fai tempo, desde a Mancomunidade, como unha liña estratégica prioritaria. Pois queremos establecer unha axenda de eventos anuais e esperemos que o Trail Series Arousa Norte, que agora se chama así, pois venga a converterse nun destes eventos estables que se repitan de ano en ano en tempada baixa. Para esta primeira proba agárdase unha participación próxima ás 300 persoas, unha cifra moi similar á de anos anteriores. Terá un percorrido duns 14 kilómetros, con saída e chegada na propia praza do Concello de Ribeira. Ten inicio e fin ali na plaza do Concello de Ribeira, que ten nada, 100 metros de recorrido urbano, aproximadamente, non é nada, de inicio e fin, e o resto tratamos que, é o mismo que no resto das probas, recorrer os enclaves, tanto paisaxísticos como turísticos como naturais, de cada unha das zonas e poñelos en valor. No caso de Ribeira, recorreremos o Parque Periurbano de San Roque, o Monte e o Castro da cidade, evidentemente o Parque Natural do Vilar, e toda esa contorna tan bonita e espectacular que ten Ribeira. O resto do circuito estará formado polos trails de San Isidro na Pobra o día 18 de febreiro, Bealo en Boiro o día 11 de marzo e Castro Barbudo en Rianxo o 8 de abril. Pechará o Ultra Trail do Barbanza, fixado para o 29 dese mes. Cunha novidade este ano: ás tres distancias de 20, 35 e 60 kilómetros uniráselle tamén unha andaina. Para máis información, os interesados poden consultar a páxina web www.trailseries.ran.